La forma de volver al control de la relación, por decirlo así, es señalando a la mujer, cuestionarla, decir que el problema es suyo o justificarse en que ellos son así. En yo soy así hay mucha rigidez, esconde una parte muy vulnerable. Es no querer reconocer que hay algo que interpela a uno y para eso se pone una coraza que dice yo bien, los demás mal. Sinalalas a elas, non me lo digas. Todas as tipas cas que estivo ou estaban tolas ou pedían demais. Por exemplo, pedían que xa que levas aí 1 ano, 2 anos na miña vida, po que sexas unha persoa funcional na miña vida. Non. A ver se vai ser que me estás usando, meu amigo. Para cando ti queres, para cando ti tes unha necesidade, para cando a ti non queres estar só. Pero cando a min me pasa o mesmo, as persoas que están na túa vida, que non son recíprocas, son para ti unha carga. Podemos entender isto?